este grupo de goberno sea só ou acompañar vai quitar para diante. Vista... O Concello de Chantada xa ten aprobado inicialmente o Plan Xeral de Ordenación Municipal. O goberno de Inta sacou adiante o documento na pasada sesión plenaria grazas á maioría absoluta. Foi nunha sesión de urxencia. O Benres, 18 de marzo, xusto un día antes da entrada en vigor da nova lei do solo, a que terá que adaptarse este pexón, enda que se xa xa iniciado o proceso. O municipio resese actualmente por un ordenamento do ano 85 despois de varios intentos fallidos de sacar adiante deseños posteriores. A última vez en 2009, momento no que recibira máis de 500 alegacións. Desde fai xa bastante tempo, nos queríamos quitar o plan xeral de ordenación para adiante, un plan que xa se había aprobado inicialmente no 2009 e despois O parecer que a cantidad de alegacións que tuvo, bueno, pues retirouse outra vez e deixouse en suspenso. Non? Ahora, aquil que se aprobou, insisto, no 2009, eh, contemplanos en torno ao 80% das alegacións como favorables, non? e alegacións que supoñían pues, a maioría delas o ancho de camiños que atravesaban os pues, núcleos do rural, que viñan os camiños Pues con 12 metros, tanto os novos como os que estaban xa consolidados. E iso ora queda remodelado de tal maneira que os que están consolidados con 3, 4, 5 metros, 10, os que se xan quedan con eso e os que se amplían novos, pois pues, si que pasan a unha franja de edificación pois pues, de 12 metros desde o eixo do, da calzada. ¿no? Tamén había outras reclamacións importantes que era que... Mm, Aquelas eh, franxas de edificación, mellor dito, aquelas plantas de edificación Eu creo recordar aquí na Calle Nova Había concretamente dúas zonas que en vez de quedar consolidadas con seis plantas Quedaban con cinco Entón, eso que querría decir, que quedaban fora de ordenación Pois pues, a sexta planta en algunhas zonas Ou incluso en, en solares que non estaban edificados Pois pues, non se podrían edificar a seis Eso ahora consolidouse tal e como está para... Varela xustifica esta urxencia no premio da nova normativa da Xunta e sinala que nas últimas semanas foron varios concellos os que fixeron o propio. Os Xunta estuvo, de alguna maneira, avisando a aqueles concellos que tiñan, tiñamos unha tramitación dos plans xerais moi avanzadas. No caso de Xantada, concretamente, estaba co... co, co cos informes medioambientais favorables, entón, para aproveitar esa coyuntura, pues, decidiuse aprobarlo inicialmente. Aprobouse inicialmente, eh, exponse agora dous meses, probablemente tres, si vemos que non chega o suficiente, me imagino, ou imaginámonos que non vai ter eh, pois as alegacións que tú andes porque se non serían pertinentes probablemente teña outras que sempre pode haber eh, fallos ou en todo caso sempre vai haber xente que non esté eh, contenta un plan que se empezou no 93, e que a 2016 ainda estamos falando del eh, hai que algo falla entonces xa dunha vez por todas habrá que quitar o paciente O alcalde incide que o obxectivo era gañar un tempo e aproveitar esas tramitacións que xa estaban avanzadas En breves datas comezará a exposición pública e varias sesións informativas para darlle a coñecer o deseño do municipio aos veciños tanto na vila como nas parroquias van a aos los ciudadanos ahora si efectivamente estamos acertando ou non porque se si non hai outra se si hai outra vez 500 ou 600 alegacións insisto, que teñan fundamento eh? porque tamén pode haber 500, 600, 1000 alegacións que non teñan nin pés nin cabeza entón seguiría para diante igual indudablemente o que temos que fazer é readaptálo tamén a nova lei do suelo que se aprobou, como dicía vosted ao principio o sábado, nos temos que facer que son pouquiñas, pero algunhas modificacións para readaptarlo a esa lei e quitalo pois eu penso que dai que, mm, decía dicía a secretaria e será o outro día se si somos áxiles pois en ano medio vamos a ser áxiles e o millor sendo áxiles vai nos levar dous anos pero dai a dous anos que teña o, a cidadadinha de Chantada pois un plan máis mm, ou menos decente 23 anos para levar adiante un pexón que deixe claras as directrices e o modelo urbanístico do municipio e un novo intento empurrado agora polo goberno de INTA que confía en que se xa o definitivo. Non quitar un plan de ordenación urbana nunha zona do interior, que por desgracia está nos ocurrindo, que nos ocorre no eido económico, gandeiro e por aí que en vez de estar cunha población asentada que non, polo menos que non baixara nin, nin que se subira mellor, non, pero que estuvera aí estabilizada, pero ainda seguimos eh, baixando población, o que non podemos é eh, estar aquí nun concello gobernando e dicíndolle a algunha xente que quere facer unha casa, pois pues, nun núcleo, que sei, non quero poñer exemplo ningún, pero en calquer núcleo que non este eh, no rural como tal, e que lle digas que non a pode facer. Entonces é que é mellor irse para casa, non? a ver se si somos capaces entre todos de facer unha norma ou un plan que nos sirva para pues, para bastante tempo. ¿no? Con presalientar que dende agora suspendense as licencias de construción que sendo posibles co planeamento vixente resultaran incompatibles co que se aproba inicialmente. Permitiránse as que non choquen co novo pexón.